Anxo Angueira é filólogo, escritor, estudoso e apaixonado da literatura galega. É profesor titular da área de Filoloxías Galega e Portuguesa da Universidade de Vigo e centra os seus estudos na xénese e nas características do Rexurdimento. Ademais, publicou diversos artigos e antoloxías sobre Rosalía de Castro, autora fundacional das letras galegas contemporáneas, e dende o ano 2012 preside a Fundación Rosalía de Castro, na que leva a cabo un destacado labor de divulgación da súa figura e do seu legado literario. Con todo, non só se dedica á investigación sobre a literatura galega, senón que tamén ten un papel activo no sistema literario galego. Así, dende 1989, ten publicado varias obras poéticas e narrativas como o libro da Vertixe, co que gañou o Premio de Poesía Díaz Castro, ou Pensanao, novela gañadora do Premio Xerais. Alén disto, compaxina a súa faceta literaria e investigadora cun intenso labor como activista cultural. Dirixiu a Fundación Redes Escarlata ou a coordinación dos premios de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón do seu concello natal, Logro. Hoxe venos falar de Rosalía de Castro, a nosa escritora máis celebrada. A súa figura crea certa unanimidade no pobo galego, polo que esta significou para a reivindicación da nosa lingua, do noso pobo e da nosa realidade. Esta defensa da nosa terra non podía ser compensada de outra maneira que non fose homenaxeando a súa figura e a súa obra durante todo o ano, pero especialmente cando nos achegamos ao día do seu aniversario. Porque, en palabras do propio Angueira, Rosalía únenos, representanos e móvenos. Egunon, moi bo día a todos e a todas. Grazas, Inge. Para mí é unha honra poder vir a falar de Rosalía de Castro, Euskal Herria, e facelo, ademais, na lingua de Rosalía, mas na miña lingua. E que me entendades, e que, ademais, me aceptedes coa miña lingua, que ás veces fora de Galicia non é, e mesmo na propia Galicia é complicado ás veces. Así que estou feliz. Devollo a Rosalía, as dúas Rosalías, a Rosalía Sambade, profesora, e a Rosalía de Castro. O título desta charla é Rosalía de Castro como poeta de Galicia. A verdade é que como poeta de Galicia, en que sentido? Natural de Galicia, sí, claro, pero eu que quería falar é de Rosalía como poeta nacional galega, no sentido de poeta que representa a literatura galega, no sentido de que tamén Cervantes representa a española, ou Camões a portuguesa, ou Dante a italiana, ou Shakespeare a inglesa, ou Vítor Hugo a francesa, ou, non sei, a vasca que na representa. Non sei se a representa Sarri ou na India, ou se a representa, bueno, non sei, descoñezo. Pero a galega representa a Rosalía de Castro. E todos os que citei, ademais, son homes. Rosalía é muller, a única muller. E iso tamén fala un pouco do proxecto, porque Galicia é un proxecto, non é unha identidade, tamén é unha identidade, pero é un proxecto. Fala das características dese proxecto que ten por escritor nacional, unha escritora que ten como pai da patria unha nai, unha muller. Esa vai ser o sentido das miñas palabras, explicar por qué. Por que Rosalía é a poeta de Galicia, a poeta que representa a República Galega dentro da República Mundial das Letras. E para iso necesito botar man, antes de meterme en materia, de dúas apreciacións preliminares. Primeira, a visión que houve da Rosalía de Castro, histórica, porque non é a que temos hoxe. Inicialmente, Rosalía foi vista como unha especie de máter dolorosa. Como era muller, e como escribía en galego, depositáronse sobre ela
moitos dos prexuízos que a sociedade deposita sobre as mulleres e sobre os que escriben en galego. Por lo tanto, unha máter dolorosa, unha especie de xenio literario natural, espontáneo, que se asocia ao mundo folclórico, que é onde normalmente queda recluído ou se quere recluir as manifestacións literarias e culturais galegas. E non é así. Rosalía non era así. Non era unha santa, é unha naiciña, como se soía dicir, Rosalía, miña nai, miña santiña. Non, nin nai, nin santiña. E iso foi evoluindo ao longo dos anos, despois da guerra do alzamento fascista, da guerra do 36, nos anos 50, emerxeu unha Rosalía máis que folclórica, unha Rosalía que entraba na metafísica, unha Rosalía universal. Despois veu con lógica unha Rosalía máis social, máis política, e finalmente unha Rosalía feminista. En todo caso, hoxe en día, Rosalía, alrededor de Rosalía, hai uns perfís, uns poderosos perfís que a representan e que nos unen, en xeral, e que nos moven. Esa muller que defende a causa das mulleres, a igualdade das mulleres, socialmente, e tamén das mulleres escritoras. As mulleres escritoras ten textos extraordinarios sobre ese asunto, pero tamén que defende os excluídos, os apartados, os deserdados, os humildes, e que defende a dignidade de Galicia, a dignidade global, tamén política, de Galicia. E para iso foi clave a nai de Rosalía. A nai de Rosalía era unha nai solteira. Rosalía era filla dunha nai solteira. E o pai probablemente era un crego, un cura da parroquia de Iria, daría ao lado de Padrón. Pero a nai foi clave, e acabamos de descubrir precisamente os documentos que nos demostran que a nai nunca abandonou a filla como era o relato convencional hasta os nosos días. Rosalía foi abandonada pola nai solteira e foi criada cas tías paternas en Ortoño, lonxe dunha familia ordenada, non sei que, a pobriña, ali na aldea aprendeu galego, aprendeu os cantares populares. Falso todo. Xo sabíamos, pero agora temos os documentos na man para demostralo. A nai solteira de Rosalía nunca a abandonou e procurou algo fundamental, a súa formación. A nai era unha nai fidalga, pobre, dali de Padrón, pero liberal. Pero non, é liberal, fidalga, pobre e liberal. Preocupada pola súa filla, e cando a súa filla foi á escola en Padrón, os nenos estudaban retórica, gramática, aritmética, e as nenas costura, cociña. Entón, súa nai levouna para Santiago e doulle unha formación no Liceo de la Juventud. Rosalía aprendeu francés, que era a lingua de cultura daquel tempo. Rosalía aprendeu unha formación literaria, unha formación en arte dramática. Rosalía foi actriz, e sabemos varios dos papéis que interpretou, e Rosalía interpretaba música, e Rosalía, ademais, relacionouse ca mocidade do seu tempo, con outros que despois son grandes ou recoñecidos escritores, como Eduardo Pondal, Aurelio Aguirre. E despois da etapa de Compostela, Rosalía viaxou a Madrid. Unha moza de 18, 19 anos, soa en Madrid. Como é posible? Só se explica porque está a nai detrás desa viaxe. Non só a permitiu, probablemente a instigou. Iso é clave tamén. En Madrid, Rosalía continúa a súa formación, continúa as súas relacións, publica o seu primeiro libro de poemas, La Flor, e coñece a Manuel Murguía, que era o líder da súa xeración, o líder intelectual da súa xeración, maior, algo un pouco maior que ela, o gran líder do 19, do que se chama Rexurdimento en Galicia, é Manuel Murguía. E coñeceuno en Madrid e casaron en Madrid, os dous,
de costas ás respectivas familias, e cun plan entre os dous, eu creo que xa trazado de traballaren como traballaron por Galicia. Manuel Murguía era Manuel Martínez Murguía. Sin embargo, el sempre se quixo chamar Manuel Murguía, porque súa nai era de Ollárchon, cerca de Pasaya, bueno, sabedes onde é Ollárchon, e ali os galegos de Ollárchon, os galegos de Trincherpe, os galegos de Rentería, puxéronlle unha placa de homenaxe a Concha Murguía, a nai de Manuel Murguía. Murguía nunca renegou, ao contrario, sempre moi orgulloso da estirpe vasca do seu sangue. E máis, nos momentos difíciles, decía el, cando os soldados están vencidos, as bandeiras esfarrapadas, eu vou seguir loitando polo meu corpo, corre a sangue vasca de miña nai que fai que non me rinda, nin eu, nin a miña muller. Así que Rosalía era unha muller, unha intelectual do seu tempo. Esta visión a moitos escandalizos en Galicia, porque queren seguir recluindo a Rosalía nese papel de santa, nai, de xenio natural, folclórico, non. Rosalía era unha intelectual do seu tempo, é unha intelectual avanzada, moi avanzada para o seu tempo, como a Murguía, e ás veces máis afouta que Murguía, máis lanzada que Murguía, porque ela, esas declaracións revolucionarias, era máis fácil que ela as puidese facer que non Murguía, que tiña outro papel de máis responsabilidade política e non era tan doado facela. Rosalía na literatura fixoas, e máis afoutas que ninguén. Imos ver algunhas delas. E podemos empezar pola base. Podemos empezar para saber quen era Rosalía. O ano que casou precisamente con Murguía, escribe unha especie de manifesto que se chama Líders, publicado en Vigo, e que di, ao principio, levo só un pouco, jamás ha dominado en mi alma la esperanza de la gloria, ni he soñado nunca con laureles que oprimiesen mi frente, solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido desde la cuna ya el ruido de las cadenas que debían de aprisionarme, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Yo, sin embargo, soy libre, libre como los árabes, el desierto, el pirata en el mar. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y descienda hasta la tierra, soberbio como el luzbel y dulce como una esperanza. Cuando los señores de la tierra me amenazan con una mirada o quieren marcar mi frente con una mancha de oprobio, yo me río como ellos se ríen y hago en apariencia mi iniquidad más grande que su iniquidad. En el fondo, no obstante, mi corazón es bueno, pero no acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne. 1958. O ano que casa con Murguía. Rosalía ten 21 anos e publica isto. Un historiador galego interpreta como unha advertencia para Murguía. Mira con quen casas, porque estas son as miñas ideas. E esas ideas son independencia, liberdade e igualdade. Os tres piares fundamentais do pensamento de Rosalía de Castro, aplicados á muller, pero aplicados ao ser humano e aplicados a Galicia. Independencia, liberdade e igualdade. Isto é Rosalía de Castro, este é o pensamento de que parte Rosalía de Castro, o fundamento, digámoslo así, do pensamento. Claro, vese unha pátina byroniana, non? Byroniana, é certo, non? Pero é unha moza de 21 anos, non? Así que esas son as súas ideas, eses os seus principios. Pero como chegou Rosalía de Castro a
a ser esa muller tan celebrada. Este día en Galicia viviuse unha febre de actos nas escolas, nas universidades, nas rúas, nas sociedades, nos concellos, en todos os ámbitos, e dunha maneira diversa, múltiple e normalmente innovadora, popular, pero tamén académica, elitista e comunal. Por qué? Por que se chegou a isto? Por que Rosalía é iso que nos une a todos os galegos? Porque nos une, a verdad. Ninguén é crítico con Rosalía. Castelao, por exemplo, é máis problemático. Castelao, claro, ten ese perfil máis político, vítima do exilio da guerra. Entón, con Castelao, Rosalía, únenos. Non ten ese perfil, podía telo tamén. E aparte, únenos e represéntanos, o que dicíamos antes no mundo, e móvenos. E esa é a clave de Rosalía, que nos continúa movendo, inventando, facendo cousas alrededor dela. Por qué? Porque o proxecto que ergueu Rosalía de Castro é o proxecto que aínda vive en Galicia. Rosalía está viva, porque Galicia está viva, porque nós estamos vivos e continuamos de algún xeito o seu proxecto, os seus horizontes. Esa é a miña interpretación. Pero vamos alá, por que Rosalía todo isto? Por qué? Vamos a Cantares gallegos. Primeiro libro escrito en galego, 1863. Primeiro libro, non é o primeiro libro escrito en galego, nin é o primeiro libro publicado en galego, pero, bueno, sempre se dá a Cantares gallegos esa marca simbólica de ser o principio de todo. Non é verdad, para nada. Pero, bueno, é certo que despois de Cantares gallegos hai outra cousa. Entón, que ten Cantares gallegos aparte desa simboloxía? Ten moitas cousas. E moita xente non as soubo ver porque Rosalía utiliza unha estrategia de disimular o seu pensamento crítico debaixo dunha pátina folclórica, de meterse dentro dunha especie de trincheira para ocultar as armas coas que dispara o seu pensamento crítico. A clave está, para min, en que Rosalía nese libro sabe tratar as grandes cordas, os grandes aspectos nos que vive Galicia naquel tempo. Primeiro, o desprezo. Galicia, en xeral, no século XIX, tamén lle pasaba aos vizcaínos, en concreto, vizcaínos, pero vascos tamén, vivían moitas veces suxeitos a un desprecio, a unha humillación que nace en España desde os tempos do século de ouro. Non hai máis que ver, por exemplo, aquel soneto de Góngora, Pálido sol, dedicado a Galicia, que é un soneto insultante. Luis de Góngora é un gran escritor. Pálido sol en cielo encapotado, contra o clima. Mozas rollizas de anchos coliseos, tetas de vacas, piernas de correos, contra as mulleres. Suelo menos barrido que regado, traje tosco e estilo mal limado, contra as formas da cultura referidas á vestimenta, non? Pero tamén contra a gastronomía, papas de mijo en cuencos de madera, contra todo, contra a paisaxe, contra estas cuevas profundas, ásperos collados, campo todo de tojos matizado. Galicia, un inferno. Esa era a visión que había de Galicia, unha visión despreciativa, contra a que xa se rebelou no século XVIII Sarmiento, se rebelaron outros, non? Pero foi Rosalía de Castro a que deu un golpe claro e severo en riba da mesa. No prólogo de Cantares gallegos, cantos, báguas, queixas, suspiros, seráns, romerías, paisaxes, devesas pinares, todo aquilo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado.
todo que tivo un eco, unha voz, un runxido por leve que fose con tal que chegase a conmoverme, todo isto me atrevín a decir neste humilde libro, para decir unha vez siquera, e en que sea torpemente, os que sin razón nin conocemento algún nos despresan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustrísimas provincias cunha risa de mofa que a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis clase e a máis imperdoable injusticia que pode cometer unha provincia con outra provincia irmán, por prove que esta sea. Mais é aquí que o máis triste nesta cuestión é a falsedade con que fora de aquí pintan así a Galicia, os fillos de Galicia, como a Galicia mesma, a quen xeralmente xuzgan o máis feo e despreciable de España, cando acaso sexa o máis fermoso e digno de alabanza. O prólogo continúa, eu só lles dixen unha parte, pero é unha parte ben elocuente do que fai Rosalía neste libro. Defender a dignidade de Galicia, e dio as súas palabras ben clariñas no prólogo, e en galego. A dignidade de tres cousas fundamentais. A dignidade da lingua, tan válida como calquera outra para a literatura. A dignidade dun pobo considerado estúpido, como di aí no prólogo. E a dignidade dunha terra, dunha paisaxe, dunha terra considerada un inferno e ás veces un cortello inmundo, un sitio inhabitable. Estas palabras de Rosalía, claro, todos os galegos sentimos que en algún momento vivimos humillados desde fora, despreciados, a nosa lingua. Hoxe cambiaron as cousas, algo cambiaron, sobre todo no aspecto paisaxístico. Entón Galicia é, bueno, como un pequeno paraíso, aquelas praias, aquel mar, aqueles bosques. Tamén hai moitos eucaliptos, aqueles bosques. Bueno, depois a gastronomía, claro, non hai iso, que mal comen papas de mijo en cuencos de madera, no, mariscos, e todas esas cousas, claro. As cousas cambiaron algo, pero non, estas palabras seguen vixentes, e o pobo galego, aínda que o pobo non lese estas palabras, porque o pobo, en xeral, moitas veces non le sabía que Rosalía de Castro estaba con el na dignificación da súa terra. E iso é polo que Rosalía, imos ver máis cousas, adquiriu unha forza simbólica moi importante. Pero había máis. O pobo galego no XIX e no XX, tamén o vasco e outros, viviu sometido á emigración. A unha emigración que se converteu nunha especie de traxedia, non? Entón, Rosalía Castro, nese libro, claro, hai un poema que todo en Galicia sabe casi todo o mundo, que é Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, miña terra, algo seguro que vos tamén o escoitastes ou lestes algunha vez, non? Miña terra, terra onde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, etc. Trátase dun emigrante que non ten nada. A miña terra non é miña, que ainda lle dan de prestado a beira porque camiña ao que naceu desdichado. É dicir, a miña terra non é miña. Entendedes, non? A terra que eu traballo non é da miña propiedade. Pero en xeral a miña terra, Galicia, tampouco é, non a goberno eu. A miña terra non é miña. E aí Rosalía aproveita un cantar de despedida para convertilo nun cantar político, porque aí denúnciase que esta persoa que ten que marchar non ten nada. Que a terra na que traballa non é súa, e ten que deixar todo eso que Góngora despreciaba, pero que este home ama. E Rosalía o que retrata esa dor, esa esgazadura desta persoa que abandona a súa terra. E no momento de abandonala, eso é o que fai esta muller, porque ten un talento extraordinario, é facer un repertorio, apuntar un repertorio das cousas que deixa.
E se facemos unha análise desas cousas, imos observar algo fundamental. Esas cousas son públicas. Esas cousas son de todos. Son comunais. E tampouco son moi importantes. Teóricamente. Camiñiño Santromillo. Entendedes? Caminos hechos por el medio del maíz. Camiñiño Santromillo. Amoriñas das silveiras. As moras, non sei como se dice en castelán, as zarzas, moras. As moras, amoriñas das silveiras. Noites claras de luar. De quen son as noites claras de luar? De quen son as campaniñas timbradoiras? Son bens públicos, que é o que ten el. Entón, son bens públicos que hai na miña terra, que é a terra de Iria, como hai en Lemos, como hai na Limia, no norte de Galicia, no sur, na montaña e no val. Todos os galegos se identificaban con ese retrato. Eses camiñiños Santromillo, esas amorillas das silveiras, esas campanías timbradoiras, esas noites de luar, etc., non eran dun lado ou do outro, eran de todos. Entón, Rosalía sabe dicilo e proxectar este home que marcha esa traxedia que era de moitos galegos no seu tempo, pero que ademais Rosalía, a respecto da emigración, non só retratou, esa é a Rosalía, a peripecia, a desgracia, a traxedia dos homes que se van, é dicir, dos Ulises, senón que Rosalía, sobre todo, retratou xa en Cantares Gallegos a traxedia das mulleres que quedan, é dicir, das Penélopes. Vai non facer aínda máis amplamente en Follas Novas, porque dedica todo un libro de Follas Novas que se chama As viudas de vivos e mortos. Viudas de vivos e mortos. Aí, tecín soia a miña tea. Ese é Penélope. Tecín soia a miña tea. Sembrei soia o meu naval. Soia vou por leña ao monte, soia vexo arder no lar. Ese é Penélope. Son Penélopes. E esa é a verdadeira épica que retrata Rosalía de Castro. A das mulleres que quedan, esperando, sin saber o que, e sometidas, ademais, a esa imposibilidade de sair desa espera. Esa é a verdadeira traxedia da emigración. Este vaise e aquel vaise. E todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas e campos de soledad. E nais que non ten fillos e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Aí pon os ollos Rosalía de Castro. Esa é a verdadeira traxedia. Unha terra con nais que non ten fillos, con fillos que non ten pais, unha terra de viudas de vivos e mortos. Así que o pobo galego, diante desto, identifícase unha muller que dignifica a súa terra, a súa lingua, a súa cultura, unha muller que retrata a épica na que vive o seu pobo e pon os ollos, sobre todo, na parte menos visible que son as mulleres dentro desa traxedia, e, claro, goza dun aprecio que non vai ter ningún outro escritor, nin escritora, do XIX, nin do XX, nin de ninguna época. Porque, ademais, Rosalía fala da dignidade política de Galicia, e non se corta, non se corta. No poema Castellanos de Castilla, fai unha crítica feroz do trato que se dá en Castela aos segadores e segadoras galegos que ían segar, ían aldeas enteiras, homes, mulleres e nenos camiñando a Castela no tempo da sega a segaren o trigo. E hai moito folclore alrededor deso en Galicia e en Castela. En ese folclore quedou este canto: Castellanos de Castilla, tratade ben aos gallegos, cando van como rosas, cando ven como negros. E Rosalía aproveita ese cantar e pono en boca dunha muller que perde o seu queridiño en Castela. Ese eu escénico
que chora polo seu queridinho ao principio, pero despois, chas, arremete contra Castilla e castellanos, culpables da morte dese home. Entón é cando emerxe esa Rosalía máis revolucionaria, máis afouta, tendes corazón de aceiro, Castilla non vale nada á beira dos nosos campos, sodes uns presuntuosos. Por que tratades así? Que mal vos fixe? Foi a Castilla por pan e Saramagos lle deron. É dicir, bueno, antes morran que ir a pedirvos sustento. É un poema moi duro, no que, ademais, Rosalía crea no imaginario galego algo que vive nos nosos días e que ao mellor non é moi correcto nin acertado. Castilla é un deserto árido, seco, e Galicia é un versel fértil, cheo de verdor e de augas. Eso quedou desde Rosalía na cabeza dos galegos. Pero aparte, o que quedou na cabeza dos galegos é que houve unha muller que defendeu a dignidade dos galegos que ian chegar a Castela, cando o único que recibían eran desprecios e burlas. E claro, iso é a dignidade xa política de Galicia. Porque, ademais, na contestación a la gaita gallega de Ventura Ruiz de Aguilera, poeta vallisoletano, que era amigo de Rosalía e de Murguía. De feito, dedica a Murguía un poema que di la gaita gallega, e di no poema: cuando la gaita gallega se oia, no cierto deciros si canta ou si llora. E vai Rosalía e contéstalle: mira, é que os gallegos non saben si suben ou si van. Mira, amigo, eu podo dicirche, non canta, que chora. E sabes por qué? Porque pobre Galicia non debes chamarte nunca española. Eses son versos duros, versos graves que ningún outro escritor ou escritora escribiron. Versos revolucionarios, moi afoutos. No medio deste libro aparentemente folclórico e aparentemente costumista, non? É un libro político tamén, social, político, con moito atrevemento por parte da escritora. O que pasa é que ela vístese de gaiteira e cólanolas todas, plá, plá, plá. Ese é o que explica tamén o grande éxito, a estrategia de Rosalía, unha estrategia impecable. Mira que libro folclórico teñen aquí os galegos. E ábrelo, pobre Galicia, non debes chamarte no goi. Este moi folclórico non é. É dicir, Rosalía dignifica Galicia. Rosalía fala da épica nacional que vive Galicia, que é a de migración, e Rosalía dignifica políticamente tamén a Galicia. Iso estaba moi lonxe de facerse no século XIX por parte de ningún outro autor. Pero hai algo máis neste libro que a mí me gusta resaltar. A propósito desta estrategia, o libro fala de moitas máis cousas que estas, de moitísimas máis. É un libro feminista, posto en boca dunha muller que fala permanentemente de mulleres. Hai ese home que di adeus á terra, un emigrante, pero como hai un pobre Vidal no medio de poderosos. Pero é igual, pero é un libro de mulleres, é un libro feminista, ten máis cousas. E hai un poema que a min me agrada especialmente, porque é onde se ve esa especial textura literaria e crítica de Rosalía. Refírome a un poema no que hai un diálogo entre unha santa e unha costureira. A costureira, no folclore galego, ten moi mala fama. Non existen outros folclores, non sei se no vasco, pero no asturiano non, no castellano tampouco, no andaluz tampouco, algo no portugués do norte. Costureira, unha muller que cosía de casa en casa, que levaba a máquina de coser na cabeza, que dormía fora porque cosía de casa a casa, de parroquia en parroquia, e tiña moi mala fama no cancioneiro popular. Mala de deitarse con calquera home, de ser unha preguiceira que non traballaba, de ser especialmente finiquita. Hai moitas coplas populares contra a costureira. Unha moi suave. As costureiras da agora foron feitas ao sisel, son amiguiñas dos homes, como as abellas do mel.
Esa é suave. O amor da costureira era papel e mollouse, agora a costureiriña o teu amor acabouse. Pero outras son xa máis duras. Costureira bonitiña que ao palacio vai coser, canto gana polo día de noite vai no beber. Xa empezamos. É dicir, hai contra a costureira, hai moitas. Non hai outro oficio tan retratado como as costureiras no cancioneiro popular galego. Que fai Rosalía de Castro? Esa é a clave. Esa é a clave. No diálogo entre a santa e a costureira, a ver, con quen está Rosalía? Ca santa ou ca costureira que anda por aí? Podémolo ver e despois decidides vos, vale? Debería... Aquel micro está conectado? Aí estamos. Entendes, galego? Grazas. É que para recitar igual é mellor porse de pé. Vamos a ver, vamos a facer algo. A ver se me acorde. Porque é un poema moi longo, pero é un poema que está cheo, absolutamente cheo. Como se di estas pedras preciosas que están incrustadas? Bueno, está cheo de referencias á literatura popular, á literatura do cancioneiro popular. Absolutamente, do primeiro verso ao último, a ver se me acorda. Aquí está a costureira e aquí a santa. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza. O galego da composición é un pouco máis complicado que o galego así culto, pero é un galego popular. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, hei de emprestarche os meus pendentes, hei de emprestarche o meu collar, hei de emprestarche os cara bonitas se me deprendes a puntear, a facer os puntos da muiñeira, do baile tradicional galega. A santa, costureiriña comprimenteira, sacha no campo, malla na eira, lava no río, vai apañar tociños secos en tropinar. Así a meniña traballadora, os punteados deprende ora. Miña santiña mal me quixere, que me deprenda que tal fixere. Mans de señora, mans fidalgueiras, teñen tudiñas as costureiras. Boca de reina, corpo de dama, cómprelle a seda, foxen da lama. A lama, o lodo. Ai, rapaciña, ti telo teo, sedas que dormen entre centeo. Fuxir da lama, do lodo, quen naceu nela? Dios cho perdoe, prove Manuela. Lama con honra non mancha nada, nin seda limpa honra emporcada. Santa Santasa non sos cumprida dicindo cousas que fan ferida. Falaime solo das muiñeiras, daquelas voltas revirandeiras, daqueles puntos que fan agora de fora a dentro, da dentro a fora. Costureiriña do Carballal, colle unha agulla, colle un dedal, cos os buratos, agujeros, dese teu cos, dese teu vestido, que anda rachada non manda Dios. Cose meniña, tantos furados, buratos, agujeros, outra vez. E ora non penses nos punteados. Miña santasa, miña santiña, nin teño agulla, nin teño liña, fío e hilo. Nin dedal teño que a lona feira rogoume un majo da faltriqueira dicindo as perdas dos descoidados fan o lotiño dos apañados. Costureiriña que a majos trata, alma de cobre, collar de prata, moceda rindo, velles chorando, anda meniña, coida do jando, coida das ervas do teu herbal, terás agulla, terás dedal. Deixar as ervas co que eu quería, era ir cal todas á romería, e ali con aire dar cada volta, os ollos baixos, a perna solta, perlixeiriños, corpo dereito, pero santiña non lle dou xeito. Non vos metades, predicadora. Bailadoriña, facedme agora, vos dende arriba, andá correndo, facede os puntos, eu o deprendo. Andá que peno polos penares, mirai que o pido chorando a mares. Ai da meniña, ai da que chora. Ai, porque quere ser bailadora. Que cando durma no campo santo os enemigos faranlle espanto bailando en riba das ervas mudas. O son da negra, jaita de xudas. E aquel corpiño que noutros días tanto truara nas romerías. O son dos ventos máis desatados,
rolar logo cos condenados. Costureiriña nei de ser rei, quen che de prenda tan mala lei. Ai que santasa, ai que santona, ollos de meija, cara de mona, pornei de porcho os meus pendentes, pornei de porcho o meu collar, xa que non queres, xa que non sabes, xa de prenderme a puntear. Con que está Rosalía? Que a costureira ou que a santa? Que a costureira. Grazas. Sei que é difícil entender todo o texto, incluso para os galegos, porque hai moitísimas referencias ao cancioneiro popular. Está aí dunha maneira desbordante. Pero que fai Rosalía de Castro? Estar en contra do cancioneiro popular galego. Esa é a clave. Porque o cancioneiro popular galego maltrata neste aspecto as mulleres, maltrata as costureiras. Porque o cancioneiro popular galego, igual que outros cancioneiros populares, tamén ten composicións misóxinas ou clasistas. E Rosalía con eso non traga. E dalle a volta ao cancioneiro popular. Como lle dá a emigración, a épica de Ulises, pasa a épica de Penélope. Pois sí. E aquí igual. Aquí igual. O cancioneiro popular maltrata as costureiras e ela defendeas. Por qué? Porque as costureiras representan a independencia, a liberdade e a igualdade. Esa é a clave. O sea, o oficio da costureira é un oficio non sometido aos traballos das labregas, a dos labregos. Claro que eran máis finiquitas porque non traballaban na terra, pero o seu traballo era moi duro, andar por aí adiante, é moi mal visto, que era unha parte da dureza dese traballo. A Rosalía está con esa rapaza que quere disfrutar da súa vida, disfrutar da romería, disfrutar do sexo incluso, disfrutar de todo. Si fose un home o que lle pedise a santa para bailar, habería ese problema? Non. Por que vai habelo entón con esta rapaza? Esa é a clave. E para eso está en contra do cancioneiro popular. Nese sentido, ela cita a Antonio de Trueba no prólogo, e di quen lle dera a Galicia un Antonio de Trueba, sobre todo un home, tense que conformar con unha muller. Pero é que Antonio de Trueba, poeta vasco, e de moito éxito naquele tempo, fai unha cousa moi distinta a Rosalía de Castro. Antonio de Trueba idealiza os cantares populares, e a partir de aí idealiza o mundo que representan. Rosalía non, Rosalía é realista e non idealiza nada. E se o cantar popular di San Antonio bendito, dádeme un home, anque me mate, anque me esfole, son versos gravísimos. Rosalía recollos e intenta darlle esa volta para que se vexa a traxedia na que viven moitas mulleres. Esa é Rosalía de Castro. E esa é a relación que ten cos cantares populares. Non é Cantares Gallegos un libro de cantares populares. Os cantares populares sirvenlle de vestimenta, de trincheira, para facer outra cousa, para dispararnos o seu pensamento crítico. Bueno, e despois chegou Follas Novas. E claro, Follas Novas xa non viña, xa é un libro que non ven con esa vestimenta folclórica. E, ademais, Follas Novas trata temas, a metapoesía, o silencio, poemas como Silencio, claro, son poemas inagardados na cultura galega. Por eso, Pardo Bazán non entendeu Follas Novas, non o quería entender. Para ela, Cantares Gallegos estaba ben porque falaba de cousas folclóricas, según ela. En cambio, Follas Novas non dixo nada de Follas Novas. Pero Follas Novas responde a outra cousa, a un paso que dá Rosalía sin esa vestimenta. Entón fai poemas como Silencio, poemas que falan da metapoesía, da violencia, da frustración que supón a creación poética. Silencio.
a man nerviosa e palpitante o seo, as niebras nos meus ollos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos e un mundo de tormentos nas entrañas, sentindo como loitan en sin igual batalla inmortales desellos que atormentan e rencores que matan. Mollo no propio sangue a dura pluma, rompendo a vena hinchada, e escribo, para que? Volvede ao máis fondo da alma tempestosas imaxes e de amorar cas mortas relembranzas, que a man no papel só escriba palabras e palabras e palabras. Da idea a forma inmaculada e pura, onde quedou velada? Esta outra Rosalía, desprendida esa vestimenta, unha Rosalía que encara o feito da escrita poética dun xeito moi contemporáneo. Fala da escisión, das múltiples escisións que vive o ser humano a respecto do pensamento e da idea, da vivencia, da representación poética desa vivencia. En fin, aí vese a man de Novalis, de Hölderlin, de Leopardi. É un libro que fala da dor, da soidade, da desgraza e dos desgrazados, dos que viven en soidade, non de ideas en xeral, non, de persoas concretas, e do eu poético que tamén as vive. Entón aí aparece esa negra sombra, porque o libro de Cantares Gallegos era un libro de alborada, veremos despois a alborada, o libro de moitos amañeceres, un libro de moitas esperanzas. Non era o mesmo o tempo de 1863 que o tempo de 1880. En 1880 pasara a Revolución Setembrina, pasara a Primeira República Española e villera a primeira restauración. Estamos na segunda. Villera a primeira restauración borbónica, non? Que a restauración viñeran os gobernos moito máis reaccionarios. Acabárase o matrimonio civil, medrou a emigración, o proxecto político de Rosalía de Murguía fracasara, ao fracasar a Primeira República. Porque eran progresistas, demócratas, republicanos, e fracasou aquel proxecto. Eran momentos tamén duros de frustración, e aquelas luces do amañecer, da esperanza e da ilusión tornáronse en negrura, tornáronse en noite. Entón Rosalía canta a noite, como a cantou Novalis, ou Hölderlin, canta a noite, e canta a sombra, esa negra sombra, que é un poema tamén moi coñecido, non? De Rosalía, a negra sombra. Bueno, pero esa non o vou recitar, porque seguro que... Pero vou recitar outro que fala deso tamén. Para que vexamos. Cada noite eu chorando pensaba que esta noite tan grande non fora, que durase entre tanto que a noite das penas me envolve loitosa. Mais a luz insolente do día, constante e traidora, cada amañecida penetraba radiante de gloria astro leito onde eu me tendera coas miñas congoxas. Desde entonces busquei as tiniebras máis negras e fondas e busqueinas en vano, que sempre tras da noite topaba ca aurora. Só en min mesma, buscando no escuro e entrando na sombra, vin a noite que nunca se acaba na miña alma soia. Son outro tipo de estéticas, non? Distintas a Cantares Gallegos. E aí Rosalía convértese nunha poeta que vai ás profundidades do eu, ás profundidades abisais do eu, á procura desa noite perpetua que oculte
A noite interior. En fin, é un libro que é feminista desde o primeiro, aquelas que ten, como era, aquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Pois é que nas canto, Virxe da Paloma, de que a terei, de que teño eu alma. É un libro feminista desde o primeiro ao último dos libros. O último dos libros é o das viudas de vivos e mortos, polo tanto, ela no prólogo hai que sabelo ler, porque tamén di, non pensedes que este meu libro é un libro trascendente, cousas de filosofía. Ai, non! Esas cousas só as saben facer os homes. Libros trascendentes e filosóficos. Nós, as mulleres. Bueno, se algo temos é porque eles, os homes, comparten con nós as súas cousas e os seus traballos e axúdannos tamén. Entón, sempre nos queda algo, sempre se filtra algo. O pensamento esforzado e profundo é dos homes. Nós, as mulleres, somos como bolboretas, abelaiñas, como se di en vasco, mariposas. Chimeleta. Pois nós somos eso, como chimeletas, ou as cousas profundas só dos homes. Así que hai que ter cuidado con Rosalía, eso, ela non pensa así, desde logo, non? É un libro poderoso, un libro enorme, un libro do que se abre unha nova Rosalía, e a literatura galega con ela tamén se desprende, por si non quedaba claro, non, desa pátina folclórica. Entón é un libro extraordinario que alcanzou o recoñecemento que tiña que alcanzar. Ainda que ao principio non foi ben entendido precisamente por eso, non respondía ao canon que se espera da literatura galega. E finalmente, Rosalía de Castro ainda escribiu outro libro de poesía que se chama En las orillas del Sar. Fixo en castelán. É un libro extraordinario. É para min, como lector, é para min un cume da literatura española do século XIX, sen dúbida. Sen embargo, non se estuda, nin en Galicia, nin creo que moito en España, en las orillas del Sar. Estúdiase máis, por exemplo, outro poeta do seu tempo, Gustavo Adolfo Bécquer, que para min, este para min é un gran libro, en las orillas del Sar. O que quero dicirlles é que non sei de canto tempo dispomos. Temos. Canto? En teoría, unha hora máis, así que... Unha hora máis non podo, pero bueno. Cando ti queiras... Vale, para sabelo, vale, grazas. Pois, un pouco máis, vale? Para deciros algo de Las orillas del Sar. Las orillas del Sar, escrito en castelán, é un libro centrado en Galicia, igual que os outros. Moitos pensan, é que Rosalía renunciou ao galego e abandonou o galego. Non abandonou a causa de Galicia. Deixou de escribir en galego neste momento, pero non abandonou a causa de Galicia. Las orillas del Sar, o título, xa inscribe no seu río da vida, o río Sar que une Santiago a Padrón. Igual que o Nécar de Hölderlin, ou despois o Duero de Machado. O río da vida é o Sar, e ela pono no título. E é un libro que fala de Galicia. Bueno, o ámbito é Galicia, e as perspectivas son as de Galicia. Non ten outra Rosalía de Castro. Non utilizou o galego, pero non abandonou Galicia. Quero lles explicar que en 1884 aínda non estaba claro que escribir en galego, que escribir en castelán sobre cuestións de Galicia era renunciar a Galicia. Eso non tiñan claro, nin Rosalía, nin Murguía. O sea, non había oposición de lingua, de campos literarios, como chama Bourdieu. Non había. O dos campos literarios é precisamente a partir de aí. Podemos dicir incluso, para precisar, que a partir do 88, 85, 88, empezamos a distinguir o que é literatura galega en galego, literatura española en español. É dicir, Murguía non era consciente de que escribindo algo en castelán
ou Rosalía estaban atentando contra Galicia ou cosas por el estilo. Bueno, nin atentando nin nada. De feito, quen considera este libro de Rosalía de Castro hoxe? Quen considera un libro fundamental en castelán que se titula Los precursores de Murguía? Ninguén. Considerámoslo desde a filoloxía galega, a pesar de estaren escritos en castelán. Non sei no vosso caso, o caso vasco, non podo dicilo, pero con seguridade, para estudiar a historia da literatura vasca, non hai que estudiar, pero hai que ter en conta expresións que teñen que ver ca literatura vasca e que non está en vasco. Para min, teño claro, non vou a renunciar a interpretar en Las orillas del Sar, cando teño que interpretar a Rosalía de Castro, porque ademais é un libro centrado en Galicia. Bueno, vou vos por 2 exemplos, nada máis, deste libro, que é un libro monumental, sobre todo fala dese eu, porque en Follas Novas había adeus, todo estaba cheo de adeuses. Aquí non, aquí é directamente a finitude, a morte, non hai nin adeus siquera. É un libro sobrecolledor, un libro, bueno, en fin. Pero hai 2 poemas, un é Los Robles. Hai un poeta galego do século XIX que colle como símbolo os piñeiros, e é Pondal, cando di no himno de Galicia, os rumorosos son os piñeiros. Pondal entende que eses piñeiros que zoan na costa, á beira do mar, nas noites de luar, son como soldados dun escuadrón épico galego que vai a redimir a nazón de Breogán. Breogán, un heroe celta. En cambio, Rosalía, non? A árbore nacional de Galicia para Rosalía é o carballo, roble. E así o di neste poema en castelán, Los Robles. Torna, roble, a poblar nuestros bosques, como tiene, dito, non sei de memoria, como tiene que volver el héroe gallego a devolverle la libertad a Galicia. Máis ou menos así. E vincula Los Robles aos celtas, non os piñeiros, como Pondal, Los Robles. Faino neste libro. Ou un libro, outro poema extraordinario que se chama Jamás lo olvidaré. No que denuncia, ela foi a única que o fixo, unha corta dunha carballeira en Santiago, en Conxo concretamente, cerca de Santiago. Unha carballeira centenaria que foi cortada polo arcebispo de Compostela Pallá para roturar aquelas terras. E Rosalía érguese e denuncia, sin citar a carballeira, sin citar o arcebispo, sabemos que é a carballeira de Conxo. Ela diu indirectamente, utiliza ademais a linguaxe bíblica e do Novo Testamento e fai unha alusión ao Turia, ao río de Valencia, porque de Valencia era o arcebispo. Porque di nun momento, que dirían os valencianos da beira do Turia se lle cortasen todos aqueles xardíns maravillosos que teñen? Como imos soportar nós que aquí á beira do Sar nos corten esta maravilla de carballeira? É moi interesante porque aí Rosalía fala da carballeira, dos carballos, como un patrimonio. É unha cousa pioneira naquele momento, como un patrimonio vegetal. Os carballos centenarios son como esculturas feitas pola natureza. Non é que sean tan valiosas como as do pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, pero tamén son esculturas feitas polo tempo e a natureza. E, ademais, o bosque, no seu conxunto, non só son as árbores do bosque, sino que son todo un conxunto de animais, de insectos, de aves e de plantas, de musgos, que viven ali. E acabar con todo aquilo. E, ademais, tamén os humanos nos refuxiábamos ali. E, claro, cando pensamos niso, vennos á cabeza, aos que coñecemos a historia, quen se refuxiou nese bosque? Un acto político capital na historia contemporánea de Galicia, o banquete de Conxo, 1856, no que se xuntaron escritores e obreiros, artesáns.
era a conmemoración do 10º aniversario do levantamento liberal de 1846 que proclamou a Xunta Independente de Galicia. O sea, que era un bosque que tiña a súa historia. Era o bosque da primeira novela de Murguía. A primeira, 1856, algo, a primeira novela de Murguía. Da última de Rosalía de Castro, El primer loco. Unha novela moi avanzada tamén para o seu tempo, que fala da necesidade de hospitais psiquiátricos e non de abandonar aos tolos por en calquer lado. E era, por lo tanto, era o bosque, ela nas cartas con Murguía fala de como se reunían de mozos naquel bosque. Así que cortar aquel bosque era unha agresión brutal contra a historia de Galicia, contra a historia da súa literatura, contra a historia particular dela, é unha agresión a un hábitat, o sea, fai unha defensa ecolóxica, Rosalía Castro, que é unha cousa absolutamente pioneira. Así que este libro, que se leu menos que os outros, tamén é un libro centrado en Galicia, un libro que converte a Rosalía Castro, pois, nesa poeta de Galicia, no sentido que é a poeta que nos representa os galegos no mundo. Eu veño feliz aquí ao País Vasco para falar de Rosalía e falarvos aquí nesta universidade, que é a primeira vez que piso, como esta cidade, que tamén é a primeira vez que pasei por ela, pero nunca... Onte de noite tive a ocasión de paseala, porque é unha cidade moi paseable, non? E a verdade é que estou encantado de estar aquí e con todos e todas vos atentos. Vou despedir con dúas cousas para que vexades o que é Rosalía de Castro. Na Fundación Rosalía de Castro, que eu teño a honra de presidir, chamamos a toda Galicia, polo Día de Rosalía, a celebrar a Rosalía lendo a súa obra, bueno, como sea, todo o mundo fai actividades de todo tipo, e innovadoras. A maioría antes, cando empezaron os selfies, o Día de Rosalía facíamos un selfie todos como a imaxe de Rosalía, é igual. É dicir, que sempre se celebra Rosalía e cada vez máis nos últimos anos. E eu propuxen, nós, a Fundación, propuxemos a sociedade galega, onde houvese galegos, celebrar Rosalía tamén popularmente, que se celebra Rosalía tamén nas fábricas, que se celebra a Rosalía nos comedores escolares, que se celebra a Rosalía en Galicia e no País Vasco, e onde queira alguén celebrar a Rosalía Castro. E hai formas para facelo e nós achegámoslle dúas. Unha é a do caldo de Gloria. En Escocia, non sei se no País Vasco hai algo similar, celebran o poeta nacional escocés Robert Burns co haggis, unha comida que fan esa noite, a noite de Burns, que é a noite de Escocia, e onde hai escoceses fan esa comida, que é unha comida de pobres, unha comida humilde, que retratou Burns nun poema, dicindo, veña aí con estas francesadas de comida, non sei que, onde haxa un bo plato de haggis, e o haggis é un plato feito cas vísceras dos carneiros, das ovellas, dos carneiros, riquísimo, moi tal, é popular. Entonces, Escocia celebra o seu poeta con ese prato popular. É un pouco donos a nosa idea, facémolo celebrando este poema de Rosalía de Castro, no que explica a Rosalía como unha muller fai un caldo. En galego, en Galicia, un caldo non é o mesmo que o mellor aquí, é un caldo, ides ver o que é un caldo, porque no poema está descrito a receita, os ingredientes e todo, igual que no haggis de Robert Burns. Pero aquí fai nunha muller. Rosalía non falla. Entón di, é unha muller, miña casiña meu lar, non sei exactamente de memoria, pero máis ou menos, por non abrir o libro e buscalo. Miña casiña meu lar, cantas onciñas de ouro me vals. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Nos mesóns se recendía
Há cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sin elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa toda rendida de andar, non tiña nela frangulla. Como se di frangulla? Miga, non tiña nela frangulla con que poidera cear. A vista se me barría que era aquel moito aunar. Fun á casa dun veciño que tiña todo a fartar. Pedinlle unha pouca broa, pan, unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As bagullas me caían que me fora a avergonzar. Cheguei triste como a noite a chorar que chorar, rexistrei cada burato, cada agujero de casa, por ver de algo a topar. Atopei fariña munda, harina molida, un puñiño a todo dar, vino no fondo da artesa, puxen a Dios a lavar. Quixen alcender o lume, prender fuego, quixen alcender o lume, non tiña pau que queimar. Fonllo pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar, si non era un toxo verde, para me facer rabiar. Volvín triste como a noite, a chorar que te chorar. Collín un feixe de palla, paja de la cama. Collín un feixe de palla, do meu leito fun pillar. Fun polo cortello e ao registrar atopei uns jarabulliños, unos palos, e fieitos, e lechos, como los dar chanda, lechos. Xa me perdín do poema. Uns jarabulliños e fieitos a Dios dar. Meu San Antón milagroso, xa tiven fogo no lar. Arrimei o pote ao lume con auga para quentar. Mentres escarabellaba na cinza, vin relumbrar un ichavo, unha moeda, un ichavo de fertura. Miña Virxe do Pilar, correndiño, correndiño, en sal o fun a empregar. O sal era moi costoso. Mais contenta que unhas Pascuas, volvín á porta a pechar e na miña horta pequena unhas coles, unhas berzas, unhas coles fun catar. Con un pouco de unto vello, unto é unha grasa ventral do porco, con un pouco de unto vello, que o ben souben a forrar, mallao, con un pouco de unto vello que o ben souben a forrar, e ca fariñiña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de gloria que me soubo que lamar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar. E despois que houben rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío enxoito de haber tanto me mollar. Non tenía hilo seco de haber tanto. E despois puxen a rezar, para que me oíran en todo o lugar, a cantar, para que me oíran en todo o lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vals. Esa é unha lección que nos deixa Rosalía, porque é a aventura desa muller, a épica outra vez dunha muller, a épica invisible, porque non se ve, é doméstica, é diaria, e atendemos ás grandes fazañas, aos grandes heróis que normalmente con espada. Esta non, é unha épica invisible desta muller, como a tantas mulleres que con prácticamente nada e sen a axuda dos veciños consegue todo. Consegue non só alimentarse, senón que consegue ser feliz. Esa é unha lección. É unha lección que a Fundación queremos que o pobo galego en Galicia, lonxe dela, ou quen queira compartir a Rosalía, tamén o viva con ela lendo este poema, non? E faga ese caldo que se pode facer en Santiago, ou en Londres, ou en New York, ou en Trincherpe. Bueno, despois os caldos fanse uns máis, non? Este é moi humilde, non? Porque é unha muller humilde. Ese bolo do pote que é unha fariña cocida na auga dos pobres, porque non tiñan madeira para quentar o forno e teñen que cocer o pan nesa agua do caldo. É unha lección extraordinaria,
coa que nos identificamos, claro, porque detrás está esta muller, pero están as nosas nais, as nosas aboas, tantas e tantas mulleres que tamén, con prácticamente nada, non só nos alimentaron, sino que nos fixeron felices. E, para rematar, tamén convidamos a sociedade galega a vivir a Rosalía con alegría, celebrar a Rosalía con música. Rosalía ten unha letra maravillosa ao final de Cantares Gallegos que se chama Alborada, no que a Rosalía lle pon letra a unha música dunha gaita. Ela xa o di na nota, é unha música moi difícil de porlle letra. Claro, a Rosalía fai un exercicio experimental. Esa é a palabra. Ela escoita unha gaita, tocar unha melodía, e ela ponlle letra. E que letra lle pon Rosalía de Castro? Non lle pon a letra dunha alborada tradicional. A alborada fala da separación en Shakespeare, en Nuno Fernández Torneol, é a separación dos amantes ao amañecer. Cando ergue o sol, cantan os paxaros, e os amantes que dormiron a noite xuntos téñense que separar. É unha cousa... Pero Rosalía non fai eso xa o fixo noutro poema. Cantan os galos pro día, érguete meu ben e vaite. Como vai dir, queridinha, como vai dir deixarte? Iso xa o fixo ela. Aquí fai outra cousa, unha alborada simbólica. Unha alborada na que a gaita esperta a todo un pobo, e sobre todo ás mulleres. É unha alborada simbólica porque fala do espertar de Galicia centrado nas mulleres e nas mozas. É un canto de esperanza, non é para separar os amantes, non. As gaitas soan pola mañán para que Galicia se erga con ilusión e esperanza, con confianza no seu futuro. É moi simple, pero para nós, para a Fundación Rosalía de Castro, está cargada dun profundo simbolismo. Para celebrar a Rosalía, celebrémola tamén con música, e celebrémola con alegría, porque para nós, con Rosalía, tamén naceu unha alegría, unha esperanza, unha confianza no futuro de Galicia. Así que, a ver se me acorda. Vai de noite, é como un esconxuro. Fora a noite e que veña o día. Fora as sombras, os medos, e saudemos a alegría do novos. Vai de noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta, paxariño, canta, de ponliña en ponla, que o sol se levanta polo monte verde, polo verde monte, alegrando as ervas, alegrando as fontes. Canta, paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre, canta porque a luz te escoite, canta, canta que fuxeu a noite. Noite escura, logo ben é moito dura, co seu manto de tistura, con meigallos e temores, a oreira de dolores, a harimo de pesares, cubridor en todo mal, sal, que a auroriño, o seu colora, con arbores que enamora, con semblante de ouro e prata, teñidiño de escalrata, con vestidos de diamante, que lle borda o sol amante entre as ondas de cristal. Sal, señor, en todo mal, que o sol xa brilla nas cunchiñas do areal, que a luz do día viste a terra de alegría, que o sol derrete con amor a escarcha fría. Branca aurora ven chegando e as portiñas vai chamando dos que dormen esperando o teu fulgor. Cor de alba hermosa lles estende nos vidriños cariñosa onde o sol tamén suspende. Cando aló no mar se tende de fogase lara de viva, pois leve fuxitiva, triste vago resplandor. Cantor dos aires, paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre cantor da aurora alegre enamorado, as meniñas dille que xa salo o sol dourado. Que o gaiteiro ben lavado, ben vestido, ben peitado da gaitiña acompañado a porta está. Xa! Se explicando que te explica, repenica na alborada ben amada das meniñas cantadeiras, bairadoras, rebuldeiras, das velliñas alegriñas, das que saben ben ruar. Arriba todas. Todas. Arriba todas, rapaciñas do lugar que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Arriba. Arriba toleirona mosedá, que atruxaremos, cantaremos, ualalá. Moitísimas grazas. Esquerra e casco.
comentario? Non? Nada? Sí? Yo primero que me ha encantado, gracias. Gracias. Y lo segundo, que cómo se... Bueno, yo lo digo en español, pero me gustaría que me respondieras. Como que no hay problema. ¿Cómo se ve hoy en día la situación de fosilizar a Rosalía en un entorno folclórico? ¿Se sigue viendo así? Yo creo que no. Esa Rosalía folclórica está hace tiempo que enterrada. Y la Rosalía Santiña y Madre, y la Rosalía Llorona, que es otro de los grandes tópicos, ¿no? Rosalía Llorona, tal. Eso yo creo que, por suerte, en las 2 últimas décadas, en general eso está... O sea, está enterrado. Se acerca, por ejemplo, el 8 de marzo. Bueno, y Rosalía está en las manifestaciones. Está vestida de lila. Es decir, hay una agresión ecologista o hay cualquier cosa. Hay unas denuncias, un juez que un caso de violación, no sé qué tal, y si sacamos que ten fama de honrados na vida. Un poema de Rosalía Castro sobre eso, precisamente, a xusticia pola man. Es decir, yo creo que son inercias también, y hay comodidades, sobre todo en las historias de literatura. No solo la percepción popular es más difícil de cambiar, pero las historias de literatura también son complicadas. Sí, son muy conservadoras. Y una vez que tienen el discurso elaborado, ya lo tienen ahí elaborado y no van a transformarlo. Eso cuesta mucho, ¿no? Pero salvando esas inercias lógicas, yo creo que... Estou che falando en castellano. Pois, salvando esas... Eu penso que hai un... Mira, pasou con Rosalía algo que non pasa con outros escritores do 19 ou do 20. Poño por caso Emilia Pardo Bazán, que é unha contemporánea da Rosalía que representa un pouco todo o contrario da Rosalía en Galicia, non? Ou outros autores. O paso do tempo enterra os autores, enterra a súa obra. É difícil. En cambio, con Rosalía, esa obra está viva. E non só para os investigadores, como a min, sino que está viva socialmente. Hai, por exemplo, algo simbólico. A imaxe de Rosalía foi sometida a unha renovación, a unha modernización vanguardista, cando se fixo esa Rosalía Rosalín, o sea, esa Rosalía Marilyn, esa Rosalía de Andy Warhol, que non sei se coñece esa imaxe. Non. Bueno, igual. Mira, se buscamos no teléfono Rosalía de Castro, buscamos imaxes, a ver, que nos hai? Bueno, estas son as clásicas, sí, estas son as clásicas. Pero mira, xa aparecen cousas... Claro. Esa é unha imaxe propiedade duns deseñadores que se chama Rei Centolo, que fan camisetas, pero seguro que vos soa. Esa imaxe non se fixo con Pardo Bazán, nin con Castelao, faise con Rosalía. En ese sentido, é unha autora que está viva, que non quedou ali na folclore, nin como Santiña, non? E, por outro lado, hai unha cousa que a mantén tamén viva, que é as visitas que lle fai, non só desde imaxes, senón a arte. A Rosalía de Andy Warhol, non? Eso fíxose con Rosalía, todo un éxito extraordinario, e outras cousas novas, e tamén a música, por exemplo. A música. Todos os anos saen versións de cancións de Rosalía en jazz, en rock. Fíxose un disco de rock con Rosalía, fíxose un disco de jazz
de jazz con Rosalía, fíxose, bueno, máis un disco, fíxose rap, ou rap tamén con Rosalía. É dicir, aparte das cancións de coros, de cantautores, o sea, iso demostra, entendes, que non é fácil de deixar atrás, de enterrar, o sea, dime. Es que, por ejemplo, creo que ha habido una especie de resurgimiento, bueno, resurgimiento no sé, pero de revalorización de la cultura celta desde los años 90, y creo que eso en cierto sentido también le puede afectar a Rosalía, en el sentido de que... Malo, afectar para mal o para bien? No, bueno, para bien y para mal. Porque le lleva también a esa especie de, lo que hemos comentado, de cosificación del folclore, pero también creo que la forma popular. El tema es que con Rosalía el folclore no es algo fósil. Esa es la clave. La alborada no es fósil, la que acabo de recitaros. No es, de hecho, un músico que hace música celta y muy conocido en el País Vasco y admirado, Carlos Núñez, que seguro que os suena, ¿vale? Pues Carlos Núñez tiene una versión de la alborada, una versión en brasileiro, por así decirlo, ¿no? En suave. O sea, que Carlos Núñez también visita a Rosalía folclórica, es decir, entendes o que te quero decir? É dicir, que en Rosalía o folclore non queda fosilizado. Claro, Rosalía é dicir, non fosiliza, o sea, detrás do folclore hai un pensamento crítico. Esa é a clave da súa modernidade, non? Algún olvido máis, comentario? Sí. Creo que xa falaxes disto, pero me gustan moitos poemas costumistas, podes recomendarme algún? Dos poemas que gustan, os poemas costumistas? Bueno, este do caldo de gloria xa é costumista, non? O de miña casiña meu lar, parece costumista. O da alborada tamén parece costumista. Bueno, da costureira, gustouche da costureira. Parece costumista, pero hai moita metralla aí. Pero así en xeral con Rosalía de Castro. Vamos a ver, Cantares Gallegos é un libro excepcional. Non só polo valor simbólico, senón por estas composicións aparentemente costumistas, non? Pero, bueno, calquera dos poemas, aí hai un texto precioso que é Como chove miudiño, costumista, contra o final de Cantares Gallegos. É unha descripción da chuvia en Galicia, tal. Como chove miudiño, como miudiño chove, como chove miudiño, pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. Entón, fai unha descripción dese chover naquela comarca, que é a terra de Iria. Miña nai era de Laíño, meu pai del Estrobe. Coñezo aquel territorio, a mí encántame eso, pero sempre con Rosalía hai algo máis. Que pasa nese poema? Que Rosalía está contestando pálido sol en cielo encapotado. Aquel verso de tal. O sea, que cando leas a poesía folclórica de Rosalía, tes que ter presente que tes que ter outra lectura, tes que estar atenta. Outro exemplo, o do moucho. Moucho en búho, en castellano. Eu ben vin estar o moucho en riba daquel penedo. Non che teño medo, moucho, non che teño medo. É como un xogo de palabras, vale? Crenza popular de que o moucho anuncia morte, malos presaxos, malos augurios, non? O moucho, de noite, ave nocturna. O poema parece que fala desas crenzas populares, do lobo, duns ollos que hai de noite, non sei que, o vento, as meigas, tal. Pero de repente, ese moucho parece o corvo de Edgar Allan Poe, vai a mirar fixamente ese moucho, ilumina a unha muller, atentos sempre a isto, a unha muller ilumínalle os seus pecadiños, e os seus
sus pecados, os seus remorsos, os seus remordimientos ocultos. Xa non se fala, non, xa non se fala das crenzas populares arredor do Moucho. Fálase dunha muller que de noite soa, anda por aí escapando de non sei que. É dicir, xa se fala de outra cousa. E esa muller, precisamente, está enche toda a obra da Rosalía de Castro. Mulleres en campanas de Bastavales. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidades. Parece que tamén é folclórico, as campanas dunha igrexa. Non, outra vez unha muller soa, que ven a noite e non ten casa. É un motivo recorrente. O sea que, con isto, quero che decir, calquera poema folclórico, aparentemente folclórico de Rosalía, oculta algo. Outro, é que se non me paras, eu vou estar aquí toda a mañán, e teño que ir para Galicia. Vidal, o poema de Vidal, fala da mata do porco, describe, a Rosalía describe, dá unha descripción maravillosa da mata do porco, dos olores que hai cando se mata o porco, do propio porco, do rabo hasta a cabeza redondiño. E parecía, bueno, é unha descripción fantástica. Non fala da mata do porco o poema, non fala deso, fala da propiedade, de como nesa aldea hai un Vidal que non ten porco e que non pode compartir con ninguén a proba do porco e que, polo tanto, nunca probou o porco. Rosalía leu a Proudhon porque o traduciu un amigo seu a quen está dedicado ao poema, Roberto Robert. E, ademais, di Rosalía, este poema é para Roberto Robert, que lle gustan moito os costumes e o galego. Oh, non, este poema é para Roberto Robert, que traduciu a Proudhon, la propiété de Proudhon, e que pensa que na aldea se vive de maravilla, que hai unha especie de comunismo, non sei que, na aldea. Roberto Robert, atende, mira o que pasa nesta aldea. Todos son propietarios menos un, e ese un nunca probou porco. Sí, vives todo moi ben, sí, pero os que non teñen propiedade, que tamén os hai, están excluídos. Esa é a Rosalía. O sea, que hai que estar... Entendes o que che digo? Estar atentos, porque a Rosalía non é o que parece, por así decirlo, non? Non sei se contestei. Vale. ¿Alguna pregunta más? Sí, yo quería preguntar una cosa. Este constante sentido trágico de la vida, con una denuncia constante, aunque con salidas a una situación dramática en esos momentos del pueblo gallego, ¿cómo lo percibía la sociedad gallega? ¿Llegaba realmente el mensaje? ¿Había cauces para que pudieran todos captar ese sentido, ese duelo, esa pena de Rosalía? ¿Y cómo concebía la sociedad? ¿Conocía realmente a Rosalía en esos momentos? ¿Había cauces para que llegara su mensaje? É unha pregunta moi interesante, non? Como foi a recepción de Rosalía? Entonces, hai un síntoma explícito, evidente, incontestable, que é que Cantares Gallegos foi unha obra reeditada, publicouse no 63 e reeditada no 72. Iso significa que é unha obra que se vendeu, vale? Ahora, a quen chegou? Evidentemente, só a élites. Como sempre, en literatura non podemos pensar que todo o pobo se pon na casa a ler a obra de Rosalía. Pero, sin embargo, esas élites, en Galicia, en a migración, e fora de Galicia, en Cataluña. En Cataluña, Rosalía pasou a ser como un referente, que non tiñan ou algo así. En Cataluña. E, por suposto, na emigración, que en Galicia tiña moita forza. Entón, a partir desa élite política, desa élite culta, social, acabou chegando ao pobo, porque tamén se empezou a coñecer a Rosalía a través da música. E o que está claro é que o pobo
entendeu os grandes perfis de Rosalía de Castro no sentido de que se sentiu retratado por ela e identificouse cos seus textos, viu que Rosalía era dos seus, falaba dos seus problemas e ademais falaba na súa lingua, incluso cando non falaba de problemas e falaba de cousas profundas como a Negra Sombra, facía na súa propia lingua. E claro, cando lle pon música a Xoán Montes a Negra Sombra, vai a música e vai a letra todo xunto, pero aí está Rosalía de Castro, e chega a todo mundo, porque Negra Sombra, hoxe en día, é como unha especie de himno. Non é un himno nacional, pero porque non fala de... Pero é como un himno, e todos os galegos, cando escoitamos a Negra Sombra, non nos pomos firmes, pero para nós é unha música especial. Así que, por todas esas vías, Rosalía de Castro, por exemplo, ano 57, Padrón, inaugúrase unha estatua, isto podíamos verlo aquí, inauguración a estatua Rosalía en Padrón, ano 57, 1957, no corazón do franquismo. Inaugúrase a estatua de Rosalía pagada por cartos americanos da emigración. E están as autoridades franquistas, o alcalde de Padrón, o gobernador civil, discurso de Otero Pedrayo, represaliado da Guerra Civil. Otero Pedrayo, patriarca das letras, en galego, en idioma galego, había que pedir permiso para... Aí está, esta é unha boa imaxe. Había que pedir permiso para falar en público. Aí temos a estatua de Rosalía, aí detrás, non se ve a parte de arriba, pero bueno, Otero Pedrayo falando, Camilo Agrasar, que organizaba todo, un barbeiro republicano e galeísta, as autoridades e todo o povo por esta parte, pero moito máis por esta, na Alameda. Despois, o mellor podemos buscar outra imaxe. As persoas subidas aos autobuses ou ás árbores, un discurso en galego e ca bandeira de Galicia. Ano 57. Por que? Como é posible? Pois é posible porque estaba aí Rosalía de Castro. Porque estaba aí Rosalía de Castro. E como é posible que o povo, eso, que non lee, o povo iletrado, estivese arredor de todo eso? Porque estaba Rosalía de Castro. E para o povo, Rosalía de Castro era dos seus. Nunca se confundiu o povo quen era dos seus e quen non. Neste caso, non sei noutros, pero neste caso non se confundiu. O povo soubo ler a Rosalía de Castro, no sentido de considerala polos medios que tivese dos seus. Ela mesma fala no prólogo de Cantares de Follas Novas dicindo estes versos escritos por eles e para eles, pero que nunca van ler. Falando dos campesiños e mariñeiros, a verdadeira xente de traballo do noso país, di Rosalía de Castro. E ela xa sabía que non escribía directamente para un povo iletrado, pero o povo leuna, no sentido de que chegoulle a figura e interpretouna, descifrouna correctamente. E aí está, Padrón, no ano 57, un acto de masas, pero de masas, alrededor da bandeira de Galicia, do idioma galego, pero todo co paraugas protector, paraugas infusilable de Rosalía de Castro. Non a podían fusilar, non a podían silenciar, non a podían... No, a Rosalía de Castro non hai maneira. E aí estaba ela, sabes? Ese Rosalía de Castro, non sei se contestei tampouco. Ben, contestei. Estamos hablando de la respuesta de un pueblo en general, pero ¿cómo respondía la aristocracia y la burguesía en esos momentos? Ponía frenos, intentaba ocultar el mensaje. Bueno, vamos a ver, é unha pregunta tamén complicada. Bueno, o único enemigo palpable, visible, demostrable de Rosalía durante a súa vida e despois foi a Igrexa en Galicia. A Igrexa tivo un papel nefasto neste sentido no século XIX
no 20 tamén, pero, bueno, quero dicir, no 19 peor, no sentido de que o discurso dos galeguistas no 19 era laico, a Igrexa sempre se posicionaba, sempre en contra, en todos os aspectos. E con Rosalía pasou o mesmo, ademais Rosalía era filla dun sacerdote. Era, decir, Rosalía, o discurso de Rosalía era laico e anticlerical, como na Santa, non? Santa Rosalía, non. Rosalía Costureira. Toda Rosalía foi odiada pola Igrexa. Cando se trasladaron os seus restos de Padrón, estaba enterrada en Iria, Santiago, para inaugurar o que agora é o Panteón de Galegos Ilustres, quixeron facerlle unha misa na catedral, e non, aquí non. O sea, que iso é unha evidencia, non? De que a Igrexa con Rosalía... pero as outras, a burguesía e a aristocracia, a Rosalía era filla da aristocracia rural, pero sempre, nunca foi atacada, nunca, non foi atacada polos poderes. Ali os poderes, hai burguesía que tamén é galeguista, é dicir, que sempre foi galeguista, e hai outra que non, antigaleguista. Esa é que Rosalía non... Pero ainda con eles, Rosalía foi aceptada, non tivo... Único, penso eu, que a Igrexa. E despois, sí, as lecturas interesadas, desmovilizadoras, que ocultaban todo este pensamento crítico, recluíla no folclórico, costumista, eso, claro, é unha fórmula de desvirtuar a Rosalía de Castro. Pero, bueno, eso tamén Castelao. Como saudou o réxime a Castelao cando morreu? Estaba prohibido dicir que era ensaísta ou escritor, humorista e dibuixante. Porque eran facetas como que non eran críticas ou problemáticas. E con Rosalía, bueno, un pouco tamén se intentou recluir aí. Pero, bueno, saiu dai perfectamente. Non sei se aquí... Si tens aquí outra imaxe, porque hai outra imaxe deste acto... Bueno, igual. A ver... É igual. Esta. Bueno, está. Mirad, esta é outra parte da Alameda. O sea, o acto era por aquí, onde está... Esta era o público que había do outro lado. E que público hai aí? Que caras hai aí? Só recoñecemos, digamos, alguén do mundo da literatura, que agora se non lo ves. Este, Boragón. Un señor, un escritor, periodista, pero o resto, quen son estas caras? Esta xente? Sí. Un acto de masas popular, ¿no? Con Rosalía. ¿Alguna dúbida? Sin embargo, estoy aquí... Teño que ir para Galicia, Yo en esta fotografía lo que veo son personas jóvenes. No, hay mayores. No, mira. Pero 4. Que de la boda. No, no están todos. No son personas. Era, hai que decirlo todo, era a festa de Padrón, a Pascua. O sea, que era un día tamén de fiesta, non fueron especialmente a escuchar a Otero e a Rosalía. O sea, Rosalía no, pero fueron al acto, pero tamén había fiesta en Padrón. O sea, que tamén hai que aclarar por si... Bueno, moitísimas grazas a vos, foi un placer. Grazas.